Boas noites e benvidos ás novas do día en Estrada Televisión neste luns 20 de outubro. Comezamos como sempre desglosando a actualidade do día en titulares. Aprobouse un proceso selectivo para seleccionar a novos residentes que foi asumido corresponsablemente por todos os padróns presentes hoxe na fundación por unanimidade. Digo, unanimidade de todos os presentes, non hai máis que contar. Está descartado. Sí, se descartou, veo o técnico, a inviabilidade das localizaciones. Entonces, hai que solucionar a cuestión de outra maneira. O Clube Deportivo Estradense caeu onte ante o Ribadumia. Os gosalnés defenderon unha renta de 2 goles tras sufrir 2 expulsións. Vémonos, Lola. Decalogo. Imagina. Non imagines. Confía nun comercio galego de calidade. Selo de calidade do comercio galego. O noso comercio con garantías. O padroado da Fundación do Moble aprobou esta mañá por unanimidade as bases para a contratación do novo director xerente. Así nos adiantaba esta mañá a directora xeral de Comercio, Ana Rúa. Aprobouse un proceso selectivo para seleccionar a novos residentes que foi asumido corresponsablemente por todos os padróns presentes hoxe na fundación por unanimidade. Digo, unanimidade de todos os presentes, non hai máis que contar. Agora, o compromiso por parte do propio padroado, non, de que este proceso, de acordo cos trámites legais, lógicamente, leve a cabo da maneira máis acelerada posible, pero, bueno, hai uns trámites que hai que cumprir. Xosé López Campos pide agilidade nas tramitacións para non perxudicar os intereses da feira, dos empresarios, nin a dos mobleiros. Pide que a Fundación recobre a súa normalidade e se cree unha estabilidade na mesma. O único punto importante na hora do día era a aprobación das bases, no que había unha delegación por parte da Deputación de Pontevedra. Bueno, no informe xurídico se estimaba que era unha posibilidade legal a composición desa contratación por parte de funcionarios. Nós, desde logo, non temos ningún problema. É unha opción, o padroado así decidiu por maioría absoluta. Desde logo, nós estamos a favor desa opción tamén, no caso de que se decidira que non era o padroado que tiña que tomar esa decisión. Parecenos perfecto. O único que necesitamos, o único que queremos é que haxa unha contratación rápida, non? A fundación non pode seguir sin director xerente. Posiblemente vai a pasar un ano antes da nova contratación, e desde logo é o único que fai perxudicar os intereses da feira, os intereses dos empresarios e os intereses do mobleiro, non? En esa línea, pois, nós estamos por a labor de agilizar os trámites o máximo posible, de que se contrate canto antes a ese novo director xerente, que a Fundación recobre a súa normalidade e que a Fundación de Exposicións e Congresos teña xa unha estabilidade no tempo, non? Que é o fundamental, o trascendental, e o que espero que todas as administracións que participan no padroado da Fundación asuman que tanto a Xunta de Galicia como o Concello como a Diputación teñen un papel trascendental no desarrollo da Fundación de Exposicións e Congresos, que a Fundación de Exposicións e Congresos depende fundamentalmente desa implicación por parte das administracións, e que ao final o beneficiado ou perxudicado de toda esta situación vai a ser o empresario. O empresario, creo que non podemos lastrar máis a súa actividade xa suficientemente lastrada con esta crisis na que estamos todos mergullados, e desde logo, agora cando todas as administracións teñen que estar á altura para poder favorecer
o desarrollo empresarial e o desarrollo económico, neste caso do noso Concello. Non é aí, pois, pido corresponsabilidade, pido que todos estemos á altura das circunstancias e que sepamos defender os intereses do sector para o que estamos nomeados como padróns da Fundación de Exposicións e Congresos do Estado. No, o informe xurídico que di que era unha posibilidade de contratación a través dun tribunal composto por funcionarios. Habría outras posibilidades, esa é legal. Hai outras posibilidades, que se elixeu esa, que é unha das posibilidades abertas, pois está ben, non son vamos a aceptar. Ahora que había outras, sí, aprobouse por unanimidade, non vamos a dilatar máis o proceso, había outras posibilidades para poder contratar. En este caso, bueno, pues esta decisión que se tomou nos parece válida, en que votamos a favor. Pero o último padroado foi no mes de xuño. Tardamos 4 meses en resolver unha alegación que eu creo que se podía haber resolto en 15 días. O que se pide un pouco agilidade e corresponsabilidade, sabendo cal é a situación actual da Fundación. Non podemos estar 4 meses para resolver unha alegación deste tipo que se podía haber resolto en un prazo moito máis corto de tempo, sobre todo justificando que non había un letrado para poder resolver. E curiosamente, nesta orde do día vai a elección do letrado, e o letrado que presenta o informe ao final non é o que se contrata para a Fundación, sino que se vai a abrir outro proceso de contratación. O informe é un informe que nos vale, porque realmente é unha persoa capacitada, pero é un informe que está sin firmar, é un informe que realmente non tería validez xurídica a hora de tomar esta decisión. Desde logo que nos vale, que non vamos a entrar a valorar este tipo de decisións, pero bueno, non quixera ver eu que este tema se produciera ao revés, que fora o Partido Popular que presentara un documento que realmente non ten validez ninguna, que como podedes ver, o informe xurídico ben detallado en varios folios, e ao final se chega a unha serie de conclusións da que aparecen as bases e as conclusións. O informe, desde logo está sin firmar, non ten ninguna validez, posto que a persoa que iba a ser elexida, nomeada como secretario letrado ao final, que é a que emite este informe, ao final non é a persoa que se vai a nomear, non? Así que non que este punto do orde do día, o que iba no punto 3 do orde do día, aceptación do cargo por parte do secretario, non hai tal aceptación por o letrado que emiteu o informe, e polo tanto se vai iniciar unha nova contratación. O Concello descarta por inviable a construción do novo xulgado na Praza da Feira. Estes recurrirán á supramunicipalidade para a creación deste novo edificio para o partido xudicial. Está descartado. Sí, xa se descartou, veo o técnico, a inviabilidade das localizaciones. Entonces, hai que solucionar a cuestión de outra maneira. A supramunicipalidade, probablemente, porque de feito é unha obra supramunicipal, porque é para o partido judicial, que son os concellos de Forcar e Cerdedo e Astado. Entonces, vemos, hoxe en día non hai máis, non llevemos outra solución ao tema máis que ese. Foi o primeiro planteamiento que se fixo, non saleu adiante, pero ao final é que non queda outra solución. O Partido Socialista ratifica a súa executiva, da que saen Espiño e Mónica Magariños. Tamén abandonan a dirección do partido Alfonso San Martín e o ex edil Manuel Loureiro. A Asamblea do PSDG-PSOE na Estrada elixiu na noite do venres unha comisión executiva municipal continuista na que, non obstante, non figuran 4 socialistas moi coñecidos da anterior. O segundo tenente de alcalde, Manuel Otero Espiño, a edil Mónica Magariños e os ex-edís da anterior legislatura, Alfonso San Martín e Manuel Loureiro. O equipo suma 3 novas incorporacións de xóvenes de menos de 30 anos, as da licenciada en Ciencias Políticas Ana Ferradas Blanco e Belén Louzao Vieites, e a do alcalde de Barrio de Lamas, Pedro Vázquez Pena. Na nova executiva, o alcalde Xosé Antonio Done asume a vicesecretaría xeral como novo cargo que agregar a súa carteira de Política Institucional. Polo demais, a nova executiva integra a 6 veciños da vila e a 11 do rural. A sigue presidindo o histórico socialista Manuel Ildefonso Puente Nodar e o exalcalde Suso Tallón segue sendo o seu secretario xeral. Marcelino Brea continúa na Secretaría de Organización e Administración, a ex-edil Josefa Pernas Trasanco segue ocupándose da Secretaría de Educación, Cultura e Lecer, Fernando Picaño Ribeira asume
política rural, comercio, industria e turismo, estas últimas áreas de nova creación. O edil Manuel San Martín Ovelleiro, a Secretaría de Relacións Veciñais, tamén de nova creación, Mariluz Puente Muiñas, Sanidade e Consumo, Manuel Valladares Souto, Medio Ambiente, Consuelo Rivadulla Rodríguez, Políticas Sociais e Igualdade, Ana Ferradas Blanco, a Secretaría da Mocidade e Deporte, tamén de nova creación, e Dolores Sánchez Magán, a área de acción electoral e actos públicos. Os vocais desta executiva son Marina Gómez Rendo, Faustino Iglesias, Pedro Vázquez Pena, Rocío Gómez da Riba e Belén Louzao Vieites. Asimesmo, a Asamblea aprobou designar a Suso Tallón e a Marina Gómez como novos delegados para o Comité Nacional Galego. Os suplentes dos delegados son Marcelino Brea e Josefa Pernas. Ata agora, o PSOE local tiña un único representante no Comité Nacional Galego. O notable incremento de militantes registrado nesta última etapa permítelles elixir a dous. Nestes hai que sumar a Dono como membro da Executiva Autonómica. A Xunta destina 500.000 euros a proxectos e necesidades rurais. Entre estas aportacións inclúese unha axuda de case 243.000 euros á Cooperativa Monte Cabalar e o Depósito de Sabucedo. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, destinou durante o período 2007-2008 preto de €500.000 ao impulso de proxectos singulares e necesidades urxentes no ámbito do rural da Estrada. Así se concretan as cifras recollidas no Plan Bianual de Infraestructuras Agrarias no Medio Rural, posto en marcha polo Departamento Autonómico que dirixe Alfredo Suárez Canal e do que é delegado provincial Gonzalo Costela en colaboración coa Consellería de Medio Rural que dirixe a edil nacionalista e primeira tenente de alcalde Raquel López Doce. Entre as iniciativas respaldadas a través destas axudas do Goberno galego cítase o proxecto da Cooperativa Monte Cabalar cunha aportación no citado bienio de 240.982 euros. Tamén se inclúe a mellora do segundo sector da presa de Guimarei cunha partida de 91.993 euros. A seguinte actuación en términos cuantitativos correspóndese cos 47.902 euros aportados por Medio Rural para o depósito de abastecemento de augas na parroquia estradense de Sabucedo, seguido da mellora da capa de rodadura do camiño de Pearos en Santeles e Barros xa en Cora. Figuran tamén, entre outros proxectos singulares e necesidades urxentes impulsados no término municipal estradense, a mellora da infraestructura de rego en Contén, Santo Tomé de Ancorados, con 11.900 euros. A mellora dun camiño en Vilar de Callobre, 11.456 euros. A reparación dun camiño en Montefraíz, 10.940 euros. O arranxo de outro no lugar de Eirese de Frades, 10.785 euros. E a mellora de infraestructuras e accesos en Monte Cabalar, 9.327 euros, ademais do acondicionamento e mellora no vial de Pearos con 9.000 euros e a reparación de viais en Asomoza, o formigonado dun camiño en Casalpaio Requián e outras melloras en vías de Frades, Lamas e Gontén. O Departamento de Servizos Sociais organizará neste último trimestre de 2008 un programa de acollida de integración da poboación emigrante e inmigrante retornada. Dentro deste programa desenvolveránse as seguintes actuacións. Un servicio de orientación, asesoramento e intervención social, que será atendido por unha traballadora social de luns e mércores de 10 a 12 horas nas instalacións do Departamento de Servizos Sociais. Para poder ser atendido será imprescindible pedir cita na unidade administrativa ou ben chamando ao teléfono 986 57 3265. Habrá un obradoiro de linguas e culturas do mundo que se vai a desenvolver ao longo das próximas semanas en colaboración cos centros educativos e das AMPAs. É un obradoiro de promoción da educación cívica e intercultural, linguas e culturas do mundo. Un obradoiro de integración cultural e lingüística, onde se incluyen contidos básicos sobre o galego non falante, a legislación, a cultura e a sociedade galega de forma particular relacionada ca comarca Tabaiós, Terra de Montes e o Concello da Estrada. Para máis información, no Departamento de Servizos Sociais do Concello, planta baixa ou chamando ao teléfono 986 57 32 65. A Concellería de Benestar Social na Estrada, a través do Programa de Prevención de Drogodependencia, pon en marcha as actividades deste curso escolar 2008-2009. Bueno, un pouco as actividades que hai para este curso, a maioría delas son continuación do que se estivo facendo xa outros anos, non? No tema dos coles, bueno, pois os materiais didácticos,
sobre todo, onde máis estamos incidindo é nos programas de habilidades sociais, tanto en primaria como en secundaria. En primaria temos en quinto e sexto, en quinto o programa Ulises, que traballa sobre as emocións, en sexto o programa de habilidades sociais, e logo en secundaria pois estamos en primeiro, terceiro e cuarto, con un programa de habilidades sociais que se chama Ser un Mesmo, que traballa todo sobre prevención de consumo de drogas, ainda que non de forma directa, sino, bueno, pois un pouco para reducir algúns factores de risco que poden levar ao consumo. E logo tamén dentro do que é o programa escolar temos o programa de cine ensino, que é o programa de cine que facemos un pouco todos os anos, que consta de varias películas e logo unha serie de actividades sobre o que se traballa nas películas e de cousas así, ¿no? E logo, aparte do cole, pois temos a Escola de Nais e Pais, que seguiremos con elas ou polo menos nos centros nos que os soliciten, os programas de apoio que se están levando a cabo no Concello, tanto a xente que quere deixar de fumar ou calquer outro tipo de sustancias. Imaginemos alguna persona que ten un familiar con problemas de alcoholismo, con calquer tipo de consumo e que necesita pues, algún tipo de apoio, bueno, pues aquí estamos un pouco brindando ese tipo de servicio, ¿no? E bueno, tamén estamos coa Escola de Nais e Pais, que empezamos mañán, que é un programa semanal na radio municipal que consiste un pouco en dar pautas educativas, falar de temas de saúde, etcétera. Bueno, este é un pouco o punto de partida, porque lo que vamos a facer é intentar incrementar algúns programas según vayamos vendo un pouco como vai todo, porque faremos outro estudio de consumo este ano, veremos un pouco como vai a evolución das pautas de consumo e que se vai modificando para ir traballando sobre eso, que é un pouco a idea, ¿no? Antes de seguir con máis novas, facemos unha breve parada para a publicidade. Lovelle imponse por 4-2 a Fundación Jorge Antunes no torneo Vila de Estrada celebrado o pasado sábado no pabillón Cotoferreiro. O Lovelle de Santiago Fútbol Sala levouse esta fin de semana o trofeo Concello da Estrada ao impoñerse por 4-2 a Fundación Jorge Antunes nun encontro no que prácticamente todos os goles chegaron na primeira parte. A Fundación Jorge Antunes demostrou que é un gran equipo dende os primeiros compases do encontro. Esquerda no minuto 1 adiantamos portugueses, pero xusto despois de estrelar o equipo luso un balón no poste e que conseguía o empate tras unha boa acción individual de Alemão. O partido moi igualado e emocionante volveuse a desnivelar ao desviar Manu ao interior da portería de Vara un disparo do Internacional Mariño. O propio Manu conseguiría o empate no minuto 16 ao aproveitar un saque de falta favorable ao Lovelle. Pouco despois, David cabeceaba ao interior da rede unha boa acción de estratexia do equipo santiagués, chegando estes con vantaxa ao marcador no descanso. A segunda parte foi menos intensa no que a ocasión se refire, pero seguiu mantendo a emoción ata o último instante. O Fundación arriscou cun porteiro xogador nos 2 últimos minutos, pero o Lovelle aguantou ben e Luís puido ampliar a vantaxa do seu equipo no marcador a falta de 4 segundos cun tanto tras unha boa acción de Alemão. O Clube Deportivo Estradense que onte ante o Ribadumia. Os dos alnés defenderon unha renta de 2 goles tras sufrir 2 expulsións. O Ribadumia logrou a victoria nun partido trepidante ante o Estradense que se mostrou moi pelexón, planteándolle moitos problemas o equipo local no comezo do encontro, levando o ritmo do partido e acosando a portería de Juanjo. No minuto 9 o Estradense estrelaba un balón no pau, mostrando claramente as súas intencións de querer os 3 puntos en xogo. Pola súa banda o Ribadumia non lograba hilvanar ningunha xogada perigosa en ataque. Así unha falta a borde da área a favor do Estradense foi rexeitada polo gardameta local con bastantes apuros. Con esta acción chegouse o descanso, os locais saían enteiros a pesar do dominio visitante.
O panorama cambiou radicalmente na reanudación. O Ribadumia soubo sobrepoñerse ás dificultades do primeiro tempo e asumiu o peso do partido. Os pupilos de Ricardo abriron o xogo ás bandas cos inspiradísimos Luís e Berto. No minuto 58 os locais inauguraban o marcador cunha gran xogada no centro do campo que deixaría a Luís con metros por diante para batir a mella de tiro raso. O partido estaba aberto e as ocasións chegaban por ambos lados. No minuto 70 outra xogada ben trenzada polo Ribadumia, esta vez pola banda esquerda, chega aberto co que cun gran disparo anota o segundo gol. Parecía que os locais tiñan controlado o partido, pero as rigurosas expulsións de Suso e de Ricardo deronlle opcións ao estradense de recortar diferencias. O Ribadumia viuse obrigado a brindarse en defensa e defender os dous goles, mentras o conxunto da Estrada volcábase sobre a portería de Juanjo. O gardameta local convertiuse entón no protagonista do partido, neutralizando todos os remates adversarios, que tiveron 5 minutos de tempo engadido para aproximarse ao marcador. O Ribadumia, non obstante, mantívose firme na retaguardia e, con moito sudor e sufrimento, logrouse quedar cos 3 puntos en xogo. O Clube de Baloncesto Hierros Diego impúxose onte ao Cambados na prórroga. Os de Eduardo Lada debuxaron un partido de altibaixos que ao final se adxudicaron. Houbo que agardar a prórroga para coñecer o nome do vencedor do encontro que o establecemento Sotero e o Hierros Diego disputaron en Cambados. Os homes de Eduardo Lada adxudicaronse a vitória final por 73-78 nun encontro de altibaixos que se decantou polos visitantes. Ao contrario que en partidos anteriores, o Hierros Diego adoeceu de certa concentración e os vermellóns saíron á cancha despistados, e iso se fixo patente no balance defensivo visitante. O Cambados foi por diante no marcador con vantaxes de 8 puntos, pero o descanso a diferencia recortouse ata 5. Tras o descanso, o equipo de Eduardo Lada saiu máis centrado e apretando máis o rival, sobre todo nas accións defensivas, aínda que o conxunto visitante seguiu perdoando demasiado en aspectos como tires libres. A fortuna decantouse polos vermellóns e os tiros libres permitironlle ao estradense e Hierros Diego ter opcións de victoria, diluídas ao final cun empate 64-64 que forzou a prórroga. Os homes de Eduardo Lada estiveron atinados nos minutos definitivos do encontro e lograron impoñerse en dous parciais, debuxándose o marcador final de 73-78. Antes de rematar, recabamos as novas máis importantes en titulares. Aprobouse un proceso selectivo para seleccionar a novos xerentes que foi asumido corresponsablemente por todos os padróns presentes hoxe na fundación por unanimidade. Digo, unanimidade de todos os presentes, non hai máis que contar. Está descartado. Sí, xa se descartou, veo o técnico, a inviabilidade das localizaciones. Entonces, hai que solucionar a cuestión de outra maneira. O Clube Deportivo Estradense caeu onte ante o Ribadumia. Os dos alnés defenderon unha renta de 2 goles tras sufrir 2 expulsións. E ata aquí as novas do día en Estrada Televisión. Grazas pola súa compaña e recorden que de seguido terán Deportes en Punta con o noso director Pepe Rodríguez. Saudos e deica mañá.